A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. O descanso é tan importante como o traballo. Sen dúbida, esta é unha das frases que máis repite o oráculo a quen lle ven preguntar. E non creades que é algo que todo o mundo asume con soltura, Tedes que ter en conta que o tigre normalmente chega a xente cun compromiso forte para resolver os seus problemas. Xente que colleu a mochila un día e marchou moi lonxe da súa casa para adquirir a sabedoría do oráculo. Pasar semanas no camiño aturando o frío, a choiva e as ameazas da noite para chegar fronte a tigre e que che digan que pois igual tes que ir un pouco máis realizado pola vida, non sempre senta ben. Non creo que se entenda isto, non creo ter tampouco a interpretación definitiva das ensinanzas do Tigre do Futuro. Digo que non creo que se entenda isto como unha minusvaloración do esforzo, que ao final pois é o motor de todo cambio. Pasa que ás veces, cando queres algo, esqueces que os motores necesitan deterse a repostar e evitar o sobrequecemento. Así que quizáis paga a pena parar e pensar, vale, hoxe non vou facer nada. Quizáis para iso é boa idea escoitar un podcast e desconectar, non? Que fermosa casualidade! Eu son Guillermo Rodicio e precisamente para facer un podcast e contar historias fascinantes, hoxe teño comigo as máis excelsas compañeiras. Por unha banda, Silvia Rodríguez, cronometrista dos dereitos laborais ao descanso, cando colle unha pausa do asunto árido dos delitos e das penas. Que tal, Silvi? Hola, a verdade que hoxe encantoume a cabeceira, o oráculo acertou plenamente con iso de que o descanso é tan importante como o traballo e que tantas veces esquecemos. Claro, sabe máis que ninguén, o tigre sabe máis que ninguén. Por outra, Philip Webb, nostálxico e irónico da semana de 50 horas e amante de Dickens por ser o martelo crítico contra o traballo infantil, aínda que a prosa sexa hoxe un chisco aburrida. Que tal, Philip? Eu creo que o traballo infantil fortalece o carácter. E por outro lado, non adoito cuestionar a sabedoría do tigre, pero non sei até que punto o tigre está posicionado para dar leccións sobre o traballo dos demais, cando que eu saiba, o tigre non arrasca nunca. Uf. Empezar aquí a soltarlle críticas ao noso amado oráculo pareceme como pouco arriscado. Traballará no futuro, porque é o tigre do futuro, Philip. De feito, agora que dicías o de que o traballo infantil reforza o carácter, estábame acordando da primeira sección que trouxeras ti, Silvi, Sí, da viteira. Da viceira, e ao final era impoñerlle traballo un pouco aos cativos para que fosen a vixiar o gando, non? Sí, aí estábamos seguindo a liña de Philip de que o traballo infantil fortalece o carácter, efectivamente. Claro, non sei se Charles Dickens querería escribir un Oliver Twist dun rapaz que vai coas ovellas tamén. Tamén supoño que debería cuestionar un pouco as miñas ideas e a miña posición na vida se resulta que son menos progresista que un señor do século XIX. Xa, a ver, co rollo da renta básica universal e todo eso, ás veces les como textos antigos onde alvea xente que xa defendía algún tipo desa idea e te planteas como, este señor vai como 100 pasos por de diante, sabes? Como sempre, sei que estamos todas, estamos hoxe en petit comité, xa vos decataría desde que normalmente somos 4 e hoxe estamos o 3 aquí xunto ao arredor do oráculo. O resto está descansando. Efectivamente, predicamos co exemplo e demos descanso xeralizado a todos, hoxe veñen a acompañarme só os do comando Córgomo. Exacto. Sei que estades desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, eu incluído hoxe, pero precisamos unha pregunta para achar a orde nas que as vamos a contar. Como o tema hoxe era descansar ben, para facer un pouco de contraexemplo, a pregunta é: cal foi a última vez que dormichedes nun sitio que non fose unha cama? E en que foi?
Vai. É que tendo en conta que o último ano o pasamos nun toque de queda onde pola noite estabas na casa, como non se che ocurrise dormir na bañeira por innovar ou algo así, poucas opcións tiñas. Home, pois eu teño dormido na bañeira, Teño dormido na bañeira unha vez que visitei Andalucía, que dormido, facía tantísimo calor que dormín na bañeira porque era o sitio máis fresco. Mira ti. Non Bueno, eu é unha tontería, algunha vez nos últimos meses, pero de deitarme na cama, pero non poder dormir, entón ir ao sofá para ler ou escoitar música media hora e quedar dormido no sofá, iso sí, pero non sei se conta. O sofá tiña como plan B se ninguén tiña ninguna cousa máis interesante que contar, porque evidentemente o sofá non é unha cama, pero é como a cousa máis parecida a unha cama que temos inventado como especie, non? Claro, é que neso gano vos eu seguro, porque me quedo dormida no sofá todos os días, o sea que... Todos os días? Prácticamente, sí. Isto de dormir a sesta, non? No, pola noite. Sí? Sí, é como vamos a ver unha película, 5 minutos despois Silvia xa está dormindo. É o que hai. Sería a última vez que fomos un camping, pero non lembro cando foi, nin onde, precisamente. A última vez que lembro foi as CIES, pero creo que pero iso foi hai 3 ou 4 anos, e estou seguro de que foi un camping a outro dende entón. Eu creo que a última vez que dormí en tenda de campaña foi nun festi de música. Non estábamos de excursión, xusto. Non sei onde era exactamente, pero creo que en Burela, cando Osa do Mar. Dormíamos en tendas de campaña, sí. Sí, eu supoño que foi algún festival tamén. Aínda que agora se me acaba de ocorrer unha na que non pensara, que é na area da praia. Oh, vale. E acabo de facelo fai unhas horiñas, co cal creo que vos gano tamén. Todo que sea dormir vou vos ganar. Joder, gañas atacando por todas as frontes, Sí, gañas como 3 veces. Sí. Vas de primeira todo o tempo. Co de dormir levo ben. Pois eu creo que tamén a última vez que quedei dormido nunha cosa que non foi a cama foi no coche, vindo de viaxe co meu pai, no coche a aldea, quedei roque tamén, porque é unha viaxe como dun par de horas e un anaco quedei aí na autopista dormido. Pois que agora que estades dicindo estas cousas, sí, ábrese todo un horizonte de sitios onde un pode dormir. Sí que dormín na praia, Claro. en coches, na erva. Claro, joder. Sí. Estabas pensando só en variantes light da cama, tío. Non, joder. A mellor é a da bañeira, eu creo que é a mellor. Eu teño-me quedado dormido na rúa, Xa digo agora tamén. En clase tamén. En clase tamén, En Soy Leyenda, Will Smith dorme na bañeira co seu perro. Non sei por que vos dixen iso, pero parecía con unha imaxe que me viña á cabeza. Claro, o momento en que ese perro morre creo que é o momento máis triste da historia do cine. Por lo menos desa película, non che digo do cine. Sempre acabamos falando de Son Lenda, tío. Xa é a segunda ou terceira vez que falamos de Will Smith, así un pouco aleatoriamente. Pois non queda moi claro cal é a orde. Sei que empeza Silvi, pero bueno, despois iremos un pouco precisando. Mais ben, en todo caso vamos a empezar contigo, Silvi, que está claro que fuches a que hai menos tempo. Que nos vas a contar hoxe? Perdón, pregunta. Se un de nós queda dormido durante a exposición de Silvia, de repente nós seremos os que dormiron nunha cousa que non era unha cama máis recentemente. Entón, aí Silvia teria que parar para que un de nós comezase, non? Entendo eu. Pero se te quedas dormido os demás non o saberíamos, só estarías como calado. Claro. Se roncas... Vale, se roncas, sí. A verdade que sí. Mete así algún ronquido random polo medio da exposición. Bueno, que quen se quede dormido que avise, vai. Vale, venga. Bueno, eu iba a empezar hoxe con unha pregunta tamén, así, unha curiosidade que teño. Cal é o libro en galego máis vello que tedes na casa? E non me refiro ao libro que se escribiu antes, senón a edición máis vella dun libro en galego. É complicada a pregunta, pero vale un libro de calquera cousa, de literatura, de un xornal, vale calquera cousa que teñades en galego.
A ver, que eu teño, igual fago un pouco de trampa, pero teño unha pequena colección de libros antigos, e hai bastantes que son galegos. Entón, o máis antigo que teño é de 1931, eu creo, que é unha gramática do idioma galego que escribiu Lugris Freire. Creo que é o máis antigo que teño. Philip, ti? Em, uh, Para ti pois... é difícil, supoño. Non, sí, pero non tan bello como ese sería, non, un de hai 20 ou 30 anos, son todas edicións bastante novas, creo. De hai 20 ou 30 anos, queres decir do ano 2000, os 90, máis ou menos? Sí, supoño que sí. Pois é curioso porque xusto os dous deixades un oco moi importante polo medio, non? Porque Guillermo me fala dun libro de gramática do ano 31 e Philip xa se pasa os 2000, non? E é curioso porque, claro, no medio pois houve un período onde pois os libros en galego estaban prohibidos, non? Non se podía publicar ou ter libros en galego. Claro, os séculos escuros, claro. Os segundos séculos escuros. Sí. As décadas moi escuras. E curiosamente, durante estos anos, en moitas casas labregas, colábase un pequeno libriño en galego, non? Un pequeno libriño que foi e é un precursor da divulgación da ciencia e a cultura na nosa lingua. E por iso, hoxe, en Cousas de Vellas, pois vouvos a falar do Almanaque Agrícola ZZ. Bueno, pois como sempre, ocórrenseme así os temas que traer a esta sección de un pouco da miña infancia ou de cousas que me conta a xente maior e en este caso, pois lembrei fai uns días uns pequenos libriños dos que vos falaba que había moito polas casas cando eu era nena e que tiñan pois como unha especie de debuxos, unhas ilustracións que para min pois eran como un libro para colorear, non? Era como unha cousa que ademais era dos maiores, porque o libriño este era un libriño para maiores, pero de vez en cando deixábanmo así para que eu puidese pintar, non? E entón lembro, teño un recordo bonito de, oxe, deixáronme o libriño para que eu o poida pintar. E volveume a mente, non sei como, o recordo deses libros, empecei hai uns días a buscar información sobre que eran esos libros, que pintaban esos libros na casa, non? Porque me decatei dunha cousa, digo, é que eses libros estaban en galego, non? Nunha casa labrega onde, pois, desafortunadamente, moita xente pois non sabía ler nin escribir ou sabía soamente moi pouquiño, non? O máis básico, e había uns libriños que se colaron por aí en galego. E ese libro, pois, era o Almanaque Agrícola ZZ. Que era isto? Bueno, non sei se sabedes algo de que era, se o vistes algunha vez. Sí, o almanaques teño visto. De feito, recordo moitos almanaques tamén que se colgaban na parede e ibas quitando os papéis dos días e cada día te marcaba como o santo e as labores, sabes? Marcaban como o santo e a patrón da labor que tocaba, vai. Pois este era algo así, non? Era un libro que tería pois unhas 50 páxinas, unha cousa así, pequeniño, o tamaño era pequeno, publicouse o primeiro número no ano 1952, en ese período do que, bueno, no que decíamos antes, é que non houbo aí libros, non tedes libros deste período, pois na miña casa sí que os había, non? Entón, e este libro é moi curioso. Quen o publicaba? Pois non o publicaba ningunha editorial, publicaba en realidade un laboratorio, os laboratorios Celtia do Porriño, non? Era un laboratorio que o que facían pois eran dedicábanse a facer investigación científica e a elaborar produtos pois ben menciñas, pero sobre todo produtos fitosanitarios, non? Produtos para
combater as pragas no campo. Entón, a partir dos anos 30, houve unha serie de científicos que traballaban nesta empresa xunto cos donos, cos empresarios. Os empresarios eran os irmáns Fernández López, particularmente Antonio Fernández López, que, como vos podedes imaginar, pois era militante das Irmandades da Fala e no Partido Galeguista. De aí o de que o libriño se publicase en galego. Pero, en xeral, non só os irmáns Fernández López, sino tamén todos os científicos que traballaban nesa empresa, pois, bueno, tiña unha ideoloxía pois, bastante antifranquista, galeguista, republicana, e iso plasmouse nese almanaque agrario. Entón, claro, eles pois, fixeron como esta serie de... iban investigando, iban creando novos produtos para insecticidas, pois, produtos para acabar con enfermidades no campo, etc. E querían divulgalo, non? Querían o que agora na universidade e na ciencia se chama a transferencia dos resultados da investigación, pois eles xa o facían, non? E esa idea de que os científicos estean incluídos na empresa privada xa estaba presente tamén en ese momento. E ocorréuselles pois que o mellor xeito para intentar publicitar eses produtos era crear este almanaque, ademais na lingua na que se comunicaba o público o que iba dirixido, que era o galego e, bueno, ademais era o galego que utilizaban era un galego coloquial, non? Era o máis parecido á fala da xente a que se dirixían, a xente que tiña que comprar eses produtos. E cando lía isto, pensaba neste tema da divulgación da ciencia en galego. Imagino que xa se vos está vindo á cabeza o símil actual, non? Que é Geciencia, non? Que fai unha tarefa impresionante hoxe en día de divulgar a ciencia en galego. E vexo aí esa conexión interesante entre as dúas cousas. Sí, hai moitos divulgadores, agora tamén, por exemplo, no Twitch hai xente facendo divulgación de ciencia. Penso, hai dúas canles das que eu disfruto bastante, que se chaman unha Ecos de Xigantes e a outra Balea Vermella, onde tamén fan, pois, dende unha perspectiva así lixeira e de conversacional, tamén fan divulgación científica, que penso que fan un traballo moi guai. Sí, que é unha cousa que se necesita moitísimo, non? Que se necesita que o que Sí. se fai nas universidades non se xa visto como algo alleo á sociedade, senón algo cercano e que ten unha utilidade práctica. Creo que fai uns anos, non sei se sigue facendo, a UDC facía como un programa de radio ou un podcast ou algo así, onde cada investigador pois, podía ir e falaba das súas investigacións, do que facía, dende un punto de vista divulgativo, non? Para que pois, todo o mundo se pudese chegar a ese coñecemento novo. Moi interesante. Sí, e tamén incluso dende a perspectiva da alfabetización. Quero dicir, eu teño a sensación de ser moi ignorante en moitos aspectos, por exemplo, do que poden ser ámbitos non só académicos, senón áreas enteiras de coñecemento nas que non me especialicei na época universitaria, das que non teño nocións básicas. E, por exemplo, a través de vídeos de YouTube, de xente que se dedica especificamente á divulgación, aprendes esas nocións básicas que moitas veces son moi interesantes, porque, claro, normalmente o árido das materias está nos detalles ou cando intentas memorizar, pero aprender os conceptos xerais resulta moi agradable, se te gusta aprender de xeral e se alguén as explica de maneira amena, vaya. Sí, esa é a clave, falámoslo moitas veces con Philip, que xa se veu quedar dormido. No, aquí estou, non estou roncando nin nada. De feito, xusto teño algo que decir, pero termino o que estás dicindo ti e logo eu entro como un caballero, vou te esperar. Vale, gracias, Philip, pola túa caballerosidade. Nada, decía que falamos moitas veces, non? Que a veces a xente se pensa que para ser un bo científico tes que escribir as cousas dun xeito moi complicado e que unha persoa que non é experta en ese tema non te pode entender, porque se te entende, a investigación xa non é o suficientemente boa.
E estes traballos de divulgación amosan todo o contrario, que un bo científico ten que ser capaz de explicar as cousas dun xeito que todo o mundo as poida entender. Que despois o nivel de coñecemento pode ser super alto e moi específico e que haberá cousas que só entendan os expertos, sí, pero tens que ter esa tarefa de simplificación. E creo que aquí no almanaque o facían moi ben, non? Nese sentido. Sí. Pois esta cuestión da divulgación de coñecementos prácticos lembrame a unha cousa que lín nun artigo en Madrigal, a revista de estudos galegos publicados pola Complutense, un artigo sobre as editoriais na cidade de Lugo nos anos 50 e 60 que publicaban textos en galego. A publicación máis vendida con diferenza era precisamente unha guía práctica de apicultura escrita originalmente nos anos da Segunda República, pero logo reeditada. E claro, escrita en galego e evidentemente pois satisfacía certa demanda por parte da xente. Claro. E é curioso como se colaban, non? Era o que dicía antes, como este tipo de obras, como isto se utilizaban para a apicultura ou se utilizan para a agricultura ou a gandería, non pasa nada porque estean en galego, non? Pero a vez colabas por aí o de poder escribir algo en galego e poder difundir o galego e poder facer que a xente que non podía ler moito vise un texto, se enfrontase con un texto en galego e fose capaz de lelo, non? E aí hai unha dúbida, unha cuestión que se plantexa, porque claro, o almanaque chegou a ter moitísimo éxito, moitísima difusión, e servía, pois eso, con a tarefa de divulgación que comentábamos antes, pero tamén de publicidade da propia empresa, non? Un fin comercial de que a xente coñeza os meus produtos e nos compre, pero ademais colaban, como os decía, unha mensaxe galeguista e colaban moitísima divulgación de cultura, etnografía, tradicións, lendas, etc. E por que se permitía? Pois a hipótese que se manexa é de carácter económico, non? Porque, os irmáns Fernández López eran bastante potentes a nivel económico e, pois un pouco se transixía iso, non? Era como, non nos vamos a meter aí, hai unha empresa que é bastante potente, que queren escribir en galego, pois, aínda que non nos guste moito, vamos a transixir. Pareceme, non sei se ese era o caso tamén desa guía da apicultura da que falaba Philip, pero é curioso como se permitiu, porque era algo que chegaba a todas as casas e estaba permitido, non? Polo interese económico. Claro, pero porque se vía, claro, a parte do interese económico, que penso que é moi interesante, porque sobre todo durante a época franquista temos a sensación de que houve unha tábula rasa que en gran medida houve, é real, pero é interesante ver como en certa medida algo da burguesía e da pequena burguesía que podía existir en Galicia sobreviviu tamén durante eses anos a través de diferentes mecanismos, non? O que podes mencionar aquí de Celtia, penso que é interesante porque mantiñan certas capacidades de forzar, pero claro, sempre que non se traspasaran determinados límites, non? Publicar o almanaque ou publicar textos como o que do que falaba Philip, ou publicar outros textos que penso agora, por exemplo, en refraneiros que tamén se publicaron durante a década dos 50, que foi a época de maior, 40, anos 40, anos 50, a época de maior represión, porque a finais dos anos 50 xa se empezou a desenvolver Galaxia, pero claro, por exemplo, tamén Galaxia permitiron a existencia de Galaxia, a publicación de textos nos anos xa finais dos anos 50, porque se entendía que eran simplemente textos literarios, que non permitían ningún tipo de articulación política e que en certa medida eran folclorizantes. Sí, aquí igual. Aquí creo que era un pouco iso. É como, permitímolo porque é para que os labregos saiban como teñen que botarlle os produtos ás patacas ou ás viñas. Claro, porque,
Non definiches o que é o É que aí almanaque, aí podes explicar aí iba xusto agora, contarvos os contidos de que é o que tiña dentro, porque eso sí que me parece interesante. Entón, como todo almanaque, non? Pois tiña un calendario. Tiñan calendarios mensuais coas prediccións climatolóxicas, non? En lugar de ir a Google, cal vai ser o tempo na Coruña mañá? Pois bueno, pois vamos ao almanaque e miramos que, se non me equivoco, facíano en base ao tempo que fixera nuns anos anteriores, non? Entón, pois tiñan, por exemplo, entre 1960 e 1965, de media, no mes de maio, chovía 8 días ao mes. Entón, pois calculabas máis ou menos que chovería pois 8 días ao mes. A temperatura, máis ou menos, foi tal. E tamén, pois, co que dicías ti antes, Guillermo, de cando hai que sementar algo. Eso viña. Viñan as lúas tamén, non? O calendario lunar. E acompañado, obviamente, do tempo e das lúas, o refraneiro, que era unha parte das que me encantaba ler a min de pequena, porque sempre viña a ilustración e o refrán debaixo. E algúns eran refráns que eu lle escoitaba a xente coa que eu estaba, non? A xente maior. E para min era como moi chocante ver de repente nun libro unha expresión tan coloquial, non? Era como, anda, era como se os estivesen grabando a eles falando, non? Era, para min, non sei, facíame moita gracia. Logo tamén aparecían cousas de especies autóctonas, non? Pois, por exemplo, tipos de vide ou tipos de uva característicos de cada zona de Galicia ou razas de gando, árbores específicas ou variedades de plantas, todo un montón de aspectos así relacionados pois eso, coa flora e a fauna. E tamén, que esta era a parte pola que supoño que o libriño estaba pola miña casa, recomendacións agrícolas, non? Pois descubrimos que se lle botas este produto á vide non che colle esta enfermidade, ou agora estáse facendo que en lugar de plantar en este mes, pois vamos a plantar un poquinho máis tarde e entón vamos a facelo deste xeito para pois evitar esta enfermidade, non? Todo ese tipo de recomendacións agrícolas que eu creo que realmente sí que se utilizaba, non? Teño que preguntar pola casa a ver si realmente eso se usaba. Sí. Na miña eu sei que o almanaque era unha cosa respetada. A veces non para seguila, pero sí para tomala de referencia, sabes? Sí, como no almanaque din isto. Logo xa empezaba a parte un pouco así de ocio, non? Porque había tamén un calendario de todas as feiras e mercados de Galicia. Claro, pois había pensade na importancia que tiña a feira na vida económica, pero tamén, o sea, na vida social do mundo rural da época, non? Era o momento no que se xuntaban pois a xente de diferentes vilas que mellor non se vían en outro momento, o xeito de conseguir produtos, non? Había Amazon, non? Que son este tipo de cousas que agora nos chocan un montón, pero é que foi cando estábamos pechados na casa e que non podíamos ir ás tendas, ai, Dios mío, non podemos ir ás tendas, pois mira, ao mellor aquí tiñas que ir ao almanaque, buscar que día do mes iba a haber mercado ou feira na túa vila e era o día que podías comprar. É un cambio de perspectiva grandísimo. E curiosamente agora ese calendario de feiras e mercados agora o que ten no número máis recente que vin e que vou a empezar a seguir en canto se poida ter un poquinho máis de liberdade, van a ser as feiras gastronómicas. Ten un calendario de festas e feiras gastronómicas de todas as que hai en Galicia, cando son, increíble, Ostras, son pila delas, ten moito traballo que compilas. Sí, moi interesante. Pero claro, agora iso é obsoleto porque é unha función que cumpre o luar. Cumpre o luar. Bueno, e o telexornal, no telexornal prácticamente hai no telexornal da TVG prácticamente hai unha sección de cal é a festa gastronómica deste fin de semana. E directamente hai un programa de televisión dedicado a elas. Sí, pero isto é, se queres velas todas xuntas, se tú dices, a ver, hoxe que día é? Hoxe é día 10 de xuño. 10 de xuño, a ver, a que feira gastronómica podo ir? Vale, pois hai esta feira en Lugo, vamos.
non? Eso é moi útil, moi útil. Home, que sei. E tiñan tamén un montón de información que me vou a poñer a utilizala como fonte para as próximas seccións os próximos programas de cousas de vellas, unha importantísima sección de etnografía, onde falan pois de oficios tradicionais, de lendas, de tradicións, de aspectos históricos, de que si descubrimos o castro en este lugar que non estaba, a ponte romana de non sei onde que acaba de aparecer, importantísima tarefa de carácter etnográfico, así que unha fonte interesante para futuros programas. E unha parte que creo que a Guillermo lle vai a gustar, especialmente, que é unha táboa de superficies de canto miden os ferrados nas distintas poboacións. Sí. My kind of shit. Que ademais din, isto non sei se será certo ou non, que era utilizado o almanaque polos notarios para saber cal era a superficie real de unha finca, pois claro, dicíanlle, pois viña un señor da finca X e dicíalle que pois esta finca miña ten 5 ferrados, pero claro, eso a hora de poñelo no documento para que ese documento fose válido na outra vila, tiña que estandarizarse. Como calculabas iso? Pois no almanaque viñan aí todos os metros que tiña. Pero na escritura empregábanse os ferrados, O sea, quero dicir, na escritura ti poñas a descripción por ferrados e despois tiñas que acudir á guía para saber se a finca era de tal sitio, isto significa tanto, sabes? Exacto, claro. Había unhas tabuas como de conversión, sabes? Unha cousa moi curiosa. Sí. E é curioso que viñeran no propio almanaque, como así, bueno, unha información interesante e útil para o mundo rural. E bueno, a última cousa que xa comentei, que foi o que dixen que era o que máis me chamaba a miña atención deste almanaque, eran as ilustracións. E que ademais as ilustracións estaban feitas por persoas moi diversas, pero entre elas hai ilustracións de Xoán Ledo, que non sei se vos soa, era ilustrador de Galaxia, non? De Galaxia, sí. Os libros de Galaxia estas décadas, moitos están ilustrados por Xoán Ledo, sí. Pois Xoán Ledo fixo ilustracións para o almanaque, non? E están por aí, pois seguramente en moitas casas da Galicia rural hai ilustracións de Xoán Ledo e non éramos conscientes del, non? Entón, non sei, pareceme que o contido moi interesante. Se tedes curiosidade por ler este almanaque, direivos que creo que só hai 6 coleccións completas ata o momento. Sería interesante o mellor ir xuntando o que temos polas casas para ver se podemos ter algunha máis. E, bueno, a pregunta, que xa vos lo fun adiantando, sigue habendo almanaque ZZ? Seguirán facendo os de Celtia. Celtia sigue existindo, creo, non? Mais ou menos. Agora vos conto a historia de Celtia. Philip, ti que crees? Sigue habendo almanaque? Pois eu estou preguntándome cal será a relación entre o almanaque ZZ e o grupo de rock ZZ Top e non sei se é a mesma discografía que edita as súas cousas. Desafortunadamente, escápase o meu coñecemento, Philip. Terás que investigalo para o próximo programa. Non, vou no googlear agora mesmo, espera. Si sae en Google, invítote a unha cea. Non, podo confirmar que non hai relación. Vale. Entón, bueno, efectivamente, sí, segue habendo almanaque agrario ZZ. O último número publicouse este ano, no ano 2021, é o número 69 e está dispoñible de maneira gratuita online en PDF. Estivenlle botando un vistazo precisamente ás festas, ás feiras gastronómicas, e logo tamén ten un montón de información sobre enfermidades que afectan as vides, fala tamén sobre o érbedo, fala sobre
unha profesión así antiga, trae na portada un castro, o sea, moi interesante a lectura. Ten horóscopo. Non ten horóscopo, deberíamos decir que poñan horóscopo, é o que lle falta, porque ten de todo. O horóscopo celta, que está por aí por Twitter, podedes consultar o Sí? horóscopo celta. Sí, Non sí, é sabía. moi divertido. Eu creo ferventemente no horóscopo, sempre acerta, sempre. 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 E a cousa que máis me chamou a atención, decía Guillermo antes, a ver si Celtia sigue existindo. Pois esa empresa, que foi a que empezou con isto do almanaque, que se chamaba Celtia Agraria, en 1994 cambiou de nome, porque foi mercada por outra empresa, que se chamaba Ceneca Agro. Soavos. No, en serio? En serio. Os de AstraZeneca. Os de AstraZeneca tiñan antes de ser AstraZeneca, é dicir, que eran solo Ceneca é a parte británica e Astra é a parte sueca, digamos, non? Pois antes de ser AstraZeneca, Ceneca comprou ese Celtia Agrario e montaron pois, Ceneca Agro, non? Logo tiñan tamén, creo que era Ceneca Pharma, que era a parte farmacéutica, non? Pero tiñan logo a parte de fitosanitarios. No 2001 comprou a empresa Syngenta, que era unha empresa suiza, e hoxe en día, creo que dende o ano 2017, os donos desa empresa son unha empresa chinesa que se chama Chemical National Corporation, e esta empresa chinesa segue publicando o almanaque É o nome agrario. menos imaginativo para unha empresa que escoitei na vida. Empresa. Sí. Sí, é o nome real, non me inventei. Poderíamos ter inventado, pero... Como é? Empresa Nacional de Químicas. Sí, creo que é Empresa Chinesa Nacional de Produtos Químicos ou algo así, sí. Sí. Pois se eles son os donos agora, podo descartar a miña teoría que estaba agora desenvolvendo de que certos rumores difamadores acerca da vacina de AstraZeneca poderían realmente ser unha campaña para desprestixiar o almanaque que, ao fondo, representa pois unha corrente de nacionalismo galego. Entón podería ser unha estrategia dende o Estado español para loitar contra a ameaza irredentista. Sí, todo é sempre un aldraxe. No fondo, todo é sempre un aldraxe. Da igual. O sea, o dos chips e todo eso era... O dos chips e todo isto de Bill Gates era unha atrapallada para cubrir o obxectivo real, non? Que era cargarse o prestixio do almanaque. Bill Gates, Guillermo Portas. Pues, joder, a verdad que, porque se nos vai un pouco de tempo, pero penso que o tema do almanaque como obxeto, como libro que existiu e que existe, penso que é super interesante de un montón de puntos de vista, dende a perspectiva editorial, dende a perspectiva de lingua, a importancia que tiveron esos textos, por exemplo, a hora de despois facer a ortografía dunha maneira e non de outra. A verdade que hai moitísimo onde minar aí. Sí, a verdade, a min quedanme ganas de facer un pouco de traballo pola casa, de buscar cantos almanaques hai, sacarlle unhas fotiños e o mellor pois podemos subilas a redes sociais ou o mellor incluso a xente que nos escoite, se ten algo desto pola casa, pois que o suba, que estaría moi ben velo e compartilo con todos, claro. Pois sí. O sea, invitamos dende aquí a audiencia que nos manden fotiños dos seus almanaques, que no fondo son a maior parte, o sea, moitos destes libros, o Catecismo do Labrego, os almanaques, son destes libros que están na maior parte das casas, ao pouco que remexas atopas Sí, completamente desapercibidos, ata que de súpeto te das conta do valor que ten algo polo difícil que era ter esa información en ese momento. Porque hoxe en día podemos acceder a esa información, pois, se non queremos ver o lugar, vamos a Google e tamén temos toda esa información, non?
pero en Sí, ese sí. momento era moi difícil acceder a ela, entón era unha función moi importante. Pois moi ben. Despois de esta reivindicación do almanaque, que a verdade que se me fixo corta, quedouronme moitas cousas apuntadas que non nos deu tempo, igual outro día que volver falar do almanaque, porque dá moito show, a verdade, Sí, Mas despois desta sección de Silvia, creo que Philip non se quedou dormido. Así que vamos a manter a orde originaria da pregunta e creo que o seguinte vou ser eu. Eu hoxe traíavos unha sección sobre un asunto que ao mesmo tempo é moi grande e penso eu que é moi grande, dá para falar de moitas cousas, pero xusto vais dunha cousa que normalmente é moi curtiña. Hoxe vamos a falar das intros ou cancións introductorias de series. Vale, a maior parte das cousas teñen, dos produtos audiovisuais de algún tipo teñen intros, non? O sea, pensamos incluso neste noso Tigre do Futuro. Temos unha intro que seguro que xa escoitaste desde o principio do programa, onde ademais que aproveitamos para darlle as grazas a Alán, a Gabri Puentes e a Rocío Romero que lle puxeron voz a intro do Tigre do Futuro. E a cousa é que normalmente hai como unha pequena introducción musical tanto para os programas como para as series que acompaña. A música que acompaña, a diferencia da música que escoitas directamente ou onde a música é o principal, ten como as súas características particulares, tanto a hora de compoñer como a hora de como as percibes e a importancia que teñen, porque precisamente se relacionan co produto. Pensamos aquí, por exemplo, nas bandas sonoras ou na música que acompaña as óperas. A particularidade en concreto das intros, das que vamos a falar hoxe, é que son petiscos, son como teñen unha duración moi curta e sempre teñen que abrir. De alguna maneira teñen que resumir ou capturar o espírito do... Pois hoxe vamos a falar sobre todo das series, das que abren as series. É certo que o tema de como son as intros de series non é para nada un asunto matemático. Ás veces funcionan teñen unha determinada función, persiguen unha cousa, pero ás veces unha completamente diferente e algunhas incluso non teñen unha relación moi directa coa serie que despois se desenvolve. Penso aquí un exemplo que me gusta moito, que non sei se coñecedes o anime de Evangelion, o anime este de robots gigantes, que o botaron tamén na TVG durante unha época, que ten unha intro que se... No, pois é un anime moi interesante. Aínda que é certo que nos comémoslo de pequenos como anime de cousa infantil e visto agora en perspectiva, non para nada. Non é para nada unha cousa infantil. a min seguro que me daba medo e non o vin. Sí. Pois que daba medo, O sea, Segurísimo. Evangelion chegado a certo punto mete medo, A verdade que sí. Os meus pais non me deixaban ver animes. Dicían que os ollos dos personaxes daban noxo e non me deixaban ver. Pois xusto con este asunto dos animes que en realidade non son pacativos está relacionado co tema da intro, porque a intro de Evangelion é unha canción guapísima, moi mítica que se chama A Cruel Angel Thesis de Yoko Takahashi, que é unha canción que no fondo é como moi animada e parece como de ambiente juvenil, e é porque en realidade as series de robots mecánicos eran como un subxénero moi famoso dentro do anime xaponés que estaba normalmente orientado a xuventude, a público infanto juvenil e tiña normalmente un ton máis lixeiro. En cambio, Evangelion é unha serie que toma ese tropo ou ese subxénero e o subvirte de alguma maneira para introducir ideas filosóficas, un aspecto máis escuro das personaxes. Pero, curiosamente, a canción de Evangelion non transmite para nada isto, pero como é unha canción moi boa, moi pegadiza e que funciona moi ben, se fixo super famosísima, aparte de que como intro realmente non funciona moi ben. Non é unha intro moi boa, pero é unha canción moi boa. Así que non sempre hai unha relación tal directa. Mais ben,
quitando estes exemplos onde as intros non son moi intros, íamos a falar de algunhas onde sí que eu creo que as intros de series fan algunha cosa interesante como introducción, non? E podíamos diferenciar, por un lado, as que fan algo interesante coa letra ou as que fan algo interesante coa música. Empezando coas que fan algo interesante coa letra, eu creo que é unha cosa moi típica e que todos asociamos automáticamente cando falamos de intros de series, que é aquelas intros que empregan a letra da canción para resumir a premisa da serie. Explicar a ambientación ou presentar o personaxe protagonista. Hai algúns exemplos, algúns moi literais. Un que me gusta moito é a canción da familia Addams, non sei, seguro que vos sona, se a poñemos ahora un pouco de fondo. E a canción da familia Addams, que é moi famosa este que fai cos dedos de... A letra di literalmente "They're creepy and they're crooky, mysterious and spooky, they're all together ooky, the Addams Family". Básicamente resume o que é o espírito da serie en 4 versos moi simpliños, que acompañan a música, que sí que consigue tamén ese tono un pouco spooky, pero un pouco lixeiro, que eu creo que é o espírito básico da familia Addams, onde se busca dar un pouco dar medo, pero que todo ten ao mesmo tempo gracia ou certa comicidade, non? Outro exemplo que penso que é moi famoso en España, e eu penso que é moi bo, é o do Príncipe de Bel-Air, que emprega o rap, esta canción de rap, para basicamente contar claro, para contarche xusto o que acontece antes do minuto cero da serie. Contache quen era este rapaz, que lle pasaba ali en Filadelfia, vivía e crecía e vivía sin hacer mucho caso a la policía, ¿no? Tamén, por si non viches a serie completa e chegas un día e escoitas a intro, xa sabes de que xa te sitúa un pouco, non? E, bueno, o contexto cal é? É este. Claro, é que é moi guai por, o sea, a idea fundamental de moitas intros de series longas, ou de series... When a couple of guys who were up no good started making trouble in the neighborhood. I got in one little fight and my mom got scared. She said, "Your mama move your auntie and uncle to Bel-Air." Que ben fala inglés este rapaz, Sí, fala como se fora dali, A academia que lle pagamos é boa. Pero vaya, que é esa idea, o sea, da igual onde pilles a serie que te van a explicar quen é o personaxe principal se atendes o rap. No caso do Príncipe de Bel-Air está guai porque, claro, ademais empregaban o rap para facelo como se fose unha especie de historia de superación contada a través dun rap, tamén porque o hip hop, sobre todo nesta altura, a principios dos 90, era aínda música esencialmente negra, que conectaba con un dos temas que era fundamental no Príncipe de Bel-Air, que era falar, aínda que é verdade que con certo ton lixeiro, do racismo e das diferentes clases que existen, ás veces incluso dentro da propia comunidade negra en Estados Unidos, non? E desa maneira tamén conectaba o que era o rap da intro da serie con un dos temas da serie. Outro dos temas de intro de serie onde penso que se fai esta resumo con graza tamén era no Padre Casares, que seguro que coñecedes a serie do Padre Casares da galega. Sí. Onde a intro dicía literalmente: "Na parroquia de Louredo hai 2 curas e unha igrexa, don Horacio di que sí, don Crisanto di que non", que basicamente o... Pim, non é esa? Exacto, esa. Esto borra, Non borro nada, non borro piripipi, joder, que é o máis mítico da serie. Pero vaya, que basicamente con 2 frases dicíanche cal era o tema fundamental da serie, que era o conflicto entre o cura novo e o cura vello que seguían dentro da mesma parroquia. E ademais, como acontecía no caso do Príncipe de Bel-Air, empregase neste caso, pois, a gaita para a música cunha letra en forma de copla para explicar o problema e que tamén conectaba pois co que era o ton da serie, non unha serie costumista de humor galego. Basicamente, o sea, non é nada revolucionario, pero sí que funciona moi ben. De alguma maneira conectas a música e a letra e eso sirve para resumir o que vai ir a serie. Un exemplo divertido desta dinámica, non, de resumir a serie coas letras é unha serie norteamericana que non é moi antiga, é duns anos, que se chamaba Unbreakable Kimmy Schmidt, que é unha sitcom americana que conta a historia basicamente dunha rapaza que estivo
bueno, non sei, unha serie de anos agochada nun soto onde había un señor que tiña como varias rapazas agochadas ali e lles dixera que se acabara o mundo e que o mundo fora non existía, que nunca podían sair dese soto, non? Entón a serie comeza xusto con esta rapaza saindo do soto e como descubre o mundo. E entón a serie pois, é cómica, pero é como moi delirante, é moi surrealista, e é dunha persoa que non coñece nada sobre o mundo actual e vai aprendendo cousas, ou vai intentando relacionarse con este mundo, non? Con esta premisa, a intro fai unha cosa que me parece moi divertida, que é presentar o principio da serie como se fose o tropo este da presentación por vía de novas de telexornal, onde hai un xornalista explicando o que pasou, o señor este tiña as rapazas secuestradas, pero a canción en concreto é a unha testemunha que vivía por ali, poñenlle o micrófono de diante e el conta como de maneira moi graciosa xusto a nova. En plan, madre mía, menuda cousa loca tola pasou, tiña esta xente agochada. Non sei se coñecedes, hai unha pequena un trend de internet, de YouTube en particular, que coller a estas persoas que fan que contan algo de maneira graciosa nun así de testemunha de telexornal, metenlles autotune e fan un remix como se fose unha canción. Sí. O que se fixo moi famoso o de Ain't Nobody Got Time for That. Sí, estaba pensando en ese exactamente. Lembro tamén o outro que I was backing up, backing up, backing up, backing up, cause my daddy taught me good, and I'm thinking maybe I should faint, but I don't, my daddy taught me good. Ain't nobody got time for that. Oh my Jesus is a fire. Vale, pues básicamente collen ese trend e Unbreakable Kimmy Schmidt emprega esa idea para facer a intro da serie e funciona é moi guai, porque aparte a canción eu penso que está guai, o remix el electrónico que se montan co señor falando penso que funciona guai, pero como que lle dá ao mesmo tempo resume o tema da serie e o coloca como nun contexto moi concreto do noso presente, sabes? Hostia, tamén o fan moi ben no intermedio. Silvia, imos cantar a canción de Ayuso? No, hoxe xa cantamos demais, A ver, hai que... Bueno, vale. Vale, falamos un poquinho xa das letras, non? Outro elemento do que quería falar é co que xoga sempre unha intro e en realidade o máis importante, aínda que comezásemos pola letra, é a propia música. Pasa algúns casos que unha serie moi famosa consigue repetir a súa intro durante moitos anos, porque hai moitas tempadas. E con iso crea que unha musicalidade acaba asociada de maneira xeral á emoción que pretende transmitir a serie ou a temática da serie. Penso aquí que o caso máis icónico é o de Expediente X, a cancionciña de principio de Expediente X, que a priori parte dunhas musicalidades etéreas sen ninguna finalidade concreta, que son os instrumentos tubulares de Mike Oldfield. Ao final, co paso do tempo, conseguiu que un determinado timbre xa non só a melodía en concreto de Expediente X, senón ese son en concreto se asocia directamente ao misterio. Bueno, que el di misterio di os ovnis en particular, non? Pero é unha cousa que lle pasa moito á música de Mike Oldfield, no fondo porque é unha música que crea moito atmósferas ou determinadas emocións. Miguel Campobello, joder. Esta costome pillala, Pero vaya, casos non tan icónicos ou non tan asociados a unha cousa en xeral como a de Expediente X, pero que me parece que fan cousas interesantes coa música, poderíamos coller 1000 series, non? Pero hai algún par onde me parece que, de novo, como acontecía coa letra, fan algo coa música para sintetizar o tema principal da serie, quizáis de maneiras menos obvias, que era ese resumo que dicíamos antes coa letra. O primeiro exemplo que quería poñer era o de The Office. Non sei se coñece esa serie. coñezo a versión británica, sei que tamén hai unha versión americana que non coñezo, pero din que tamén é bastante boa. Efectivamente, eu ao revés, eu coñezo, o sea, eu só vin a versión americana, da que vou falar é da intro da versión americana, precisamente. A versión inglesa creo que o protagonista é Ricky Gervais, tamén din que é máis bestia, no sentido de que é máis seca e máis incómoda que a versión norteamericana. Si, a versión inglesa é unha serie que eu vin, encantoume e non teño ningunha intención de volver vela, porque si que un se pon moi incómodo vendo as situacións que xurden, como son estes personaxes, sobre todo o personaxe de Ricky Gervais. Sí, pero é moi recomendable. Sí, de feito americano penso que primeiro intentou seguir moitos pasos da inglesa sendo tan incómoda, para as audiencias norteamericanas non funcionou e foi pivotando cara
pois, o seu propio rollo partindo desa premisa, non? Basicamente a premisa é que hai unha industria papelera nun lugar que se chama Scranton e o xefe desa oficina que é unha vila normal e corrente do noreste de Estados Unidos, o xefe desa oficina é Michael Scott, que é un señor que está pois, un pouco zumbao, quer dizer, exaxera todas as relacións sociais, relaciónase de maneiras moi extrañas e moi incómodas cos seus compañeros de traballo que a priori, despois se vai descubrindo de que non son tan normais, pero a priori son pois persoas normais coas que ele interactúa, non? E esta idea está na propia intro de The Office. Vamos a escoitarla. Ben, se vos decatades, na intro de The Office empeza con unha melodía moi tranquiliña, case idílica, con un ritmo moi pausado, pero en canto vamos entrando na oficina, vai se animando pouco a pouco. Entra ese teclado que ten un ton un pouco cómico, en canto aparece a figura de Michael Scott, xa rompe guitarra e batería nun ton rock que xa nos acompaña ata o final da canción, da intro, vai. Esta idea de que Michael Scott é como o rock and roll nun lugar idílico e tranquilo, no fondo é a metáfora da propia idea esencial da serie, que só coa instrumentalización se pode transmitir a través da canción. Me parece un exemplo moi guai de convertir a temática da serie, que no fondo é un pouco abstracta e non vai moito de nada en concreto, cuns instrumentos musicais. Outro exemplo que penso que é interesante é a intro da serie de The Wire. A serie de The Wire é unha serie de tema policíaco, inicialmente policíaco, que sigue a uns personaxes polas rúas de Baltimore. A intro é unha canción que se chama Way Down the Hole, de Tom Waits, que a priori funciona moi guai para a primeira tempada da serie, que ten un punto así como macarra, de rúa, o ritmo blues que ten asociase no fondo tamén cos baixos fondos, pola propia historia do blues e tal. O interesante é que as diferentes tempadas de The Wire falan de temas diferentes dentro da cidade de Baltimore. Hai unha tempada dedicada a unha pinchada de comunicacións telefónicas, outra dedicada a unha investigación nos peiraos, despois outras dedicadas ás escolas, outra dedicada aos xornalistas, outra dedicada aos policías, pero en todas as tempadas manteñen a canción Way Down to the Hole como intro, pero eso sí, mudando, facendo en cada unha delas unha cover diferente, por un grupo diferente que cambia a canción, versionando polo co seu propio estilo, pero mantendo que é o mesmo tema. E isto me parece moi guai porque tamén entronca coa idea xeral que é The Wire, que non trata en concreto duns personaxes, senón que persigue ilustrar o que é a vida dos baixos fondos dunha cidade de Baltimore dende diferentes puntos de vista. Xa sexa dende o punto de vista dos cativos, dende o punto de vista dos que teñen que informar, dende o punto de vista dos policías. E é a mesma idea, neste caso, que é o que pode ser facerlle unha cover ou unha canción. Ti tes a mesma esencia na canción, pero aproximaste a ela de maneiras poliédricas, facendo diferentes versións. E desta maneira, a propia intro, a través desas versións, transmite a mesma idea de sempre estamos falando de Baltimore, pero agora vamos a falar desde esta perspectiva diferente. If you walk through the garden, you better watch your back. Will I beg your pardon? Wow, eu quero ver as series agora. The Wire, bueno, en xeral falo de series que me gustan. Creo que ninguna das series das que falo, quizáis Unbreakable Kimmy Smith me parece unha serie menor en comparación coas outras, pero de tanto The Wire é unha serie moi guai, moi famosa. Sí, pero teño a pendente. Vale, outra que pensaba mencionar é a de BoJack Horseman, que non sei se a coñecedes. Unha serie de animación de Adult Swim, onde basicamente seguimos a BoJack, que é un antigo actor de series de sitcom que leva moitos anos en traballar e está caendo nunha espiral de depresión e drogadicción dentro dese mundo da fama de Hollywood, sendo ela ademais unha persoa bastante, bueno, pues un pouco capullo, vaya.
Como unha persoa. Bueno, vaya, estás un cabalo, un Vale, cabalo. estás obviando o dato máis importante. Eu a primeira vez que entrei no salón e Philip estaba vendo isto foi como... Pero Philip, a ver, lembro exactamente que era unha escea onde o cabalo estaba na cama co gato. E foi como... Pero que se fumou a persoa que creou isto? Como? Explícame isto, por favor. Había un meme moi gracioso que era Bojack Horseman, 10% jaja, un cabalo que fala, 90% depresión e tristuras. Sí. Pero vai, sí, unha serie animada onde todos os personaxes son como animais humanizados ou antropomorfizados, de alguma maneira. No, esa é unha cousa moi guai que ten, como a metade dos personaxes son seres humanos. Creo que non hai ningunha outra serie onde se mesture así, como pensarías que todos van ser animais, pero non, a metade son seres humanos. É verdade, non o pensara que non acontece tan a miúdo o de que convivan as dúas cousas. Acontece que conviven, pero tipo, pois hai unha mascota ou hai un humano que ten poderes máxicos e pode comunicarse cos animais, pero non que o fagan sin darlle importancia ao feito de que animais e persoas están convivindo. Xa. Esa é a parte curiosa de, bueno, é o normal que un cabalo sexa amigo dun gato e un... No, e é como se todos foran da mesma especie. Sí. Unha cousa extrañísima. Vai, pois, falando que estábamos falando de Bojack, o tema que consigue na serie, na intro, a través de, sobre todo o principio e o final da intro, coloca os instrumentos como se estivesen tocando no fondo dunha piscina ou nunha habitación na que ti non estás como se estiveses na habitación do lado. E isto conecta moi ben con unha idea que penso que é fundamental na serie, que é esa idea que ten Bojack constantemente de estar fora de lugar ou estar non tendo control da situación. De alguma maneira a instrumentalización aí reforza esa idea. É certo que na intro de Bojack, en concreto, penso que teñen moita importancia tamén as imaxes, onde ves un Bojack estático mentras acontecen cousas detrás del, e hai outros personaxes fan cousas, mentras que el mirando directamente para a cámara non pode intervir, e reforza tamén de novo esta idea. En xeral, as imaxes é evidente que teñen un papel moi importante nas intros. A idea non era hoxe pararse nesto, porque estamos facendo un podcast fundamentalmente, non vou venirme aquí a explicar imaxes, pero vaya, penso que sei, en Xogo de Tronos, onde o mapa, o sea, funciona como unha especie de mapa para que localices a todos os personaxes xa dende a intro, ou eu que sei, os vixiantes da praia, onde as imaxes son de praia porque vai ser ali todas, non sei. A min, con isto das imaxes, estaba pensando nunha das que, bueno, a que diría que é a miña intro favorita, que é a de Dark. O xogo de imaxes que fai, para min é, ademais de moi bonito estéticamente, creo que é precisamente representar de que vai a serie, non? Esa idea de dimensións paralelas, completamente interconectadas, como ao final hai como unha especie de espello de ambas realidades, e consígueno facer coa música que é como moi envolvente e as imaxes que son moi bonitas, non? Sí. Si me parece que fan como unha metáfora do que despois queren contar sin facelo de maneira moi evidente, como que dis dos vixiantes da praia, que, bueno, enseñoche unha praia, pois xa sabes que vai a ir de unha praia, non? Isto é como, poño unhas imaxes que en principio, tú a primeira vez que ves esa intro é como, mira que bonito, mira que fixeron, pero logo vaste dando conta de que significa eso, ten un significado para o propio sentido da serie. Ademais que é un concepto moi complexo, moi abstracto. Quer dicir, é sorprendente que ti xes capaz de recoñecer a idea a través de... O sea, que a idea é esa idea de manexar o tempo de maneiras moi extrañas, bueno, non vou facer spoilers, pero vaya, é unha idea que é moi abstracta, incluso teórica, conseguir mostrala ou suxerila a través de imaxes é unha cousa moi guai. Moi difícil. Moi difícil, sí. Eu, non falando tanto de imaxes, senón do que dixeches dos instrumentos, sempre pensei que a música de The Walking Dead está moi ben realizada neste sentido, porque é un cacho de 30 segundos na introducción, pero é
non, bueno, Silvia, sei que ti sí que coñeces, é como unha música moi inquietante, agobiante, pero eu supoño que de maneira parecida a unha muchedumbre de zombies, non hai como unha figura musical, neste caso, unha figura que destaque. É como todo moi monótono e repetitivo, como zombies, que son non teñen personalidade, son todos iguais, mortos. E o mesmo coa música, é como constante, como a música soa como unha ameaza constante, monótono, pero moi inquietante. Creo que está unha pena que, bueno, a serie sexa tan defectuosa, sinceramente, pero ese cachiño de música para a introducción creo que está moi ben feita. Acabou xa a serie. Eu que sei, non me interesa. Esa é a reseña de A que cheira papá para The Walking Dead. En xeral é interesante porque xusto que comentabas, eu penso que no terror tense cristalizado moito determinadas mensaxes para que a través da música as percibas. E nunca o pensara, pero, por exemplo, da ameaza disforme, non? Que o grupo de zombies perseguíndote tamén pode facerse a través da instrumentalización, é interesante. E outro exemplo que se me ocurría a min cando dicías todos eses exemplos de como na letra da intro xa se explica de que vai a serie, a min eu estaba lembrando ese 1 más 1 son 7, quen me lo iba a decir, No. que era tan fácil ser feliz, que ao final, non, xa che decía de que iba a ir a cousa tamén. Creo que nas series que hai así pues, en Telecinco, en Antena 3 e tal, así que se abusa igual moito desa idea de vamos a meter na letra, explicache na letra xa de que vai, Sí. non vamos a darlle tantas voltas como fixeron os de Dark e decimos xa así rapidamente e xa está. Pero no Serrano está... Pues mira, non se me ocorrera, pero no Serrano é interesante porque non cho di directamente, é como que... Claro, sí, e ademais a relación entre os personaxes non é tan evidente, porque eu que sei, sabes, compañeros. Somos compañeros. Compañeros de la vida, del amor, de non sei que, claro, eso tamén cho di, claro. Claro, pero a relación entre os personaxes de Los Serrano a priori non unha familia, o sea, o que destaca a letra é que non unha familia ordinaria, non? O sea, as súas dinámicas son particulares e a letra intenta explicar por qué para que sempre a podas percibir, non? Vamos facer un experimento. Philip, conoces Los Serrano? Non. Vale, entón se nunha intro dunha serie che din 1 más 1, ¿no? Son 7. E como era? Quen me lo iba a decir que era tan fácil ser feliz? A ver, que deduces de aí? Medo. Supoño que será unha parella e teñen 7 fillos e son felices. Moi ben. Vale. Moi ben. Claro. A cousa, claro, a particularidade que eran unha parella e os fillos veñen de relacións anteriores. O sea, é como unha parella nova que teña 4 e 3, basicamente. Vale. Pero é máis ou menos o que deduciche. Sí. Estaba pensando que creo que o exemplo de padre de familia é bastante bo porque, por así decirlo, contanche de que vai a serie, pero realmente a explicación é totalmente o contrario do que realmente vai a serie, porque a canción de padre de familia di como que ben que haxe este padre de familia así tan responsable, tan... como que che dá a sensación de que vai ser unha serie sobre un padre de familia responsable, traballador, etc. E non. Pero está guai porque, claro, o tema central de padre de familia é subverter todos os tópicos da sitcom de familiar e xa o empeza a facer dende a intro. O sea, que decir, coloca todos os tópicos de serie familiar, pero ti sabes que nada deso vai ser do que vai a serie, sabes? Sí. Está guai. Vale, pois para darlle peche, para darlle peche a esta sección, quería coller como caso final o que penso que é máis divertido de todos e que está relacionado tamén coa que quizáis é unha das miñas series favoritas, que Gilmore Girls, where you lead, I will follow anywhere where you tell me to. Sería que fose esta de verdade, non? Pero non, é a intro de Seinfeld, Oye, sabes que o meme de Seinfeld é que é unha serie que non vai sobre nada.
que bromea incluso dentro de Seinfeld con esta idea, mas en realidade sí que vai sobre algo, non? A idea de Seinfeld era contar a vida de un cómico novo na cidade de Nova York, como se vai facendo un pouco a vida, pero sen encaixa realmente un arco de personaxe, que simplemente querían mostrar escenas vitais, non? A serie de Seinfeld é moi innovadora por moitas razóns, pero unha delas era precisamente que sempre comezaba en frío cun pequeno monólogo onde Seinfeld, que xa era cómico antes de facer esta serie, facía un monólogo onde falaba de algunha das ideas que despois se verían nese capítulo en concreto. Entón, claro, era realmente unha serie que comezaba sen intro, pero necesitaban que ese monólogo estivese de alguma maneira adornado ou animado con música. Entón, o que fixo o compositor da serie, que se chama Jonathan Wolf, foi coller uns elementos moi básicos, un baixo, unhas liñas de baixo moi sinxelas, algúns efectos de son, e iba xogando, o sea, el recibía, en cada episodio de Seinfeld, el recibía o episodio, co monólogo ao comezo, el iba metendo nos ocos entre os chistes que contaba Seinfeld eses sonidiños, pero sempre improvisados en función de como funcionase cada monólogo. E entón, realmente Seinfeld non ten unha intro, senón que ten unha serie de ruidos que se relacionan con unha persoa falando, que é unha idea que me parece tolísima. Pero non ten música nin nada, o sea, así como sons aleatorios. Claro, él está contando un chiste e acaba o chiste e sona pam, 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 sabes? E sigue falando. E son outro ruidiño, sabes? Son adornos á frase. E despois, eses mesmos elementos empregaos o Jonathan Wolf para sempre dar peche ao monólogo con determinada canción, que normalmente era como algo así como pa, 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 ou algo así, sabes? Unha cosa moi, moi sinxela. E despois empregaba eses mesmos elementos para os fíos entre as diferentes escenas, que é unha cosa tamén moi típica de sitcom, penso. Seguro que se vos decatades das enlaces entre series que había en Friends, onde basicamente saían os mesmos instrumentos que na intro, unhas guitarriñas así popeiras, sabes? Pois en Seinfeld subverteron toda esta idea, limitaron ao que era a intro a simplemente uns elementos musicais super sinxelos, que a base de ser tan sinxelos en realidad se volveron increíblemente icónicos. A liña de baixo de Seinfeld é famosísima, é unha cosa famosísima, en realidad son 5 notas postas para enlazar dos chistes, é unha cosa loquísima. Pois moi ben, despois deste repaso, porque creo que deu un repaso entre os meus e os vosos, que deu un repaso completiño de intros de series, Sí. Despois deste repaso das intros das series, pasamos xa á última sección de hoxe. O último que dormiu nun sitio que non fose unha cama era aquí o compañeiro Philip, así que, Philip, de que nos vas a falar hoxe? A miña contribución titúlase Apuntes sumarios e desordenados acerca dos portugueses en Galicia entre datas de corte arbitrarias. Pero non teño apuntes porque fomos á praia. Ia facer os apuntes e fomos á praia e non teño. Así que o título é 3 ou 4 cousas que sei sobre o tema arriba citado, que son os portugueses en Galicia. Entre as datas de corte arbitrarias son en algún momento finais do século XIX e en algún momento dos anos 30, máis ou menos. Son historiador, É a entrada máis comercial que me imaginei nunca, sinceramente. Ponlle os ruidiños da serie. Da entrada de Seinfeld. O ese ruido do luar que vai... Pois, como todos sabemos, no período de estudo que mencionei, os galegos emigraron un pouquiño. Os galegos marcharon alén mar bastante. E tamén foron bastantes a Portugal. Pero menos coñecido é o caso dos portugueses en Galicia. Trátase dun fluxo migratorio, por certo, menor que os galegos que foron para Portugal, pero, bueno,
cuantitativamente considerable, pero invisible o silenciado, son palabras que se usan a veces, por varios motivos. En parte pola falta dunha concentración xeográfica. Se comparamos o caso de Galicia co caso de Andalucía occidental, a finais do século XIX, pois en Andalucía sí que había colonias portuguesas bastante ben consolidadas en certos núcleos industriais ou comerciais, como podían ser as localidades mineiras do Río Tinto, Málaga, o campo de Gibraltar tamén. Pero en Galicia, pois, trátase dun fenómeno migratorio máis ou menos individualizado de familias ou persoas que ían a diferentes pueblos tamén e que se absorbían de xeito bastante fácil na cultura local por motivos obvios, que as persoas do norte de Portugal e as persoas de Galicia culturalmente eran e son bastante parecidas. Tamén pola relativa falta de retorno, a xente, os portugueses en Galicia no campo, no mundo do minifundio, adoitaban quedar aquí, casar con xente de Galicia. Bueno, citando a un estudo sobre os portugueses en Galicia dun investigador que se chama Dionisio Pereira, tal vez non fose moito exagerado considerar estes emigrantes lusitanos esparsos por toda a xeografía incorporados en cheo na paisaxe social da Galiza na segunda metade do século XIX como galegos de orixe portuguesa. Agora ben, estes inmigrantes portugueses sí que se visibilizaron un pouco máis cara a finais do século e a principios do século XX, cando adquiriron unha fasquía urbana máis pronunciada, porque as cidades galegas estaban crecendo. Sobre todo Vigo, pero tamén Santiago e A Coruña, Pontevedra. Isto incluso provocou certa conflictividade social, porque nesta época, pois o movemento obreiro en Galicia, a calor da urbanización e da industrialización limitada que había, pois estaba en auxe. Había moitas folgas e unha estrategia do patronal local para impedir a forza do movemento obreiro galego era contratar a man de obra portuguesa como crebafolgas. E isto provocou un conflito moi grave en Santiago no ano 98, en que varias persoas morreron disparadas, e houve peleas entre obreiros galegos e portugueses. E 3 anos máis tarde celebrouse un congreso en Tui entre diferentes sindicatos dos dous países para intentar impedir, evitar tales enfrontamentos entre a clase obreira dos dous países. Hostia. Outro factor que explica esta casi invisibilidade da comunidade portuguesa en Galicia durante esta época é a aparición tardía de calquera entidade asociativa, que, como sabemos, se falamos de organizacións como o Centro Galego da Habana ou de Bos Aires, pois constitúen como un dos trazos máis visibles da memoria dunha comunidade migrante. No caso do Centro Portugués de Vigo, pois non se fundou até 1927. E hai unha historia interesante aquí que aparece na revista Aquendouro Galiza, que foi unha revista de aproximación cultural e intelectual galaico-portuguesa que se publicaba en Vigo.
en que Manuel Carballido, que finalmente foi o presidente do Centro Portugués de Vigo, explica que ia ser o Centro Portugués de Vigo unha asociación obreira de traballadores portugueses. Horrorizado, porque claro, un sindicato obreiro de rojos non vai representar os intereses de toda a colonia portuguesa de Vigo. Manuel Carballido e o cónsul portugués interviñeron para rescatar o proxecto e facer del un centro cultural, un centro de socorros mutuos que para eles representaban a toda a colonia portuguesa. Non estou dicindo que non fose un proxecto interesante, pero está claro que tal modelo máis conservador de asociacionismo migrante pois obedecía máis os intereses da burguesía liberal que constituía a élite da colonia portuguesa máis que a maioría dos inmigrantes. Pero bueno, o Centro Portugués de Vigo sí que realizaba actividades interesantes. Organizaba excursións a Portugal dende Galicia, por exemplo, en 1931, uns 75 excursionistas, entre eles periodistas, foron a Braga. Tamén houbo conferencias de figuras como Ramón Fernández Mato, Valentín Paz Andrade ou Avelino Rodríguez Elías, portugués de nacemento, pero residente en Vigo de toda a vida, cronista oficial da cidade de Vigo dende 1927, cunha conferencia que se titulaba, encántame este título, Lo que ocurriría si no hubiese ocurrido lo que ocurrió. Ahora a canción de Dark. Sí. Tamén o centro doou dúas acacias, acacias da Fraternidade, a Praza de Portugal en Vigo, e posteriormente un busto de Camões. Estes son exemplos dos vínculos intelectuais que se forxaban entre os galeguistas por un lado e certos intelectuais portugueses que por outro durante esta época. Quizais non sempre co acollemento entusiasta que algúns galeguistas esperaban dende o lado portugués, pero, bueno, non por iso despreciables. Creo que a representación máis notable deses vínculos serían a Semana Portuguesa que se celebrou en Vigo en 1933 e a Semana Galega que se celebrou no Porto en 1935. Seguindo máis ou menos o modelo das semanas galegas que se viñan celebrando en Bos Aires dende finais dos anos 20, con todo tipo de eventos, conferencias, visitas a escolas. Houbo, por exemplo, unha visita de uns cantos dos alumnos das escolas viguesas a unha exposición fotográfica das colonias portuguesas, e o director de Colonias de Portugal explicáballe aos nenos a fantástica obra de progreso e civilización que Portugal estaba realizando alá nas selvas escuras da África. Tamén había festas, estaba a Guardia Nacional Republicana de Portugal, estaba a Selección Nacional Portuguesa e, de feito, creo que a mellor anécdota da Semana Galega a Semana Portuguesa, perdón, de 1933 é que o vicecónsul de Portugal na Guarda recibiu a Selección Nacional Portuguesa e a Miss España para un banquete. Eu, sinceramente, quero ver unha repetición dese banquete na actualidade, con Miss España e con Cristiano Ronaldo aí na Guarda nun banquete. Que oportunidades perdidas. Sí.
Bueno, xa está. Son as 3 ou 4 cousas que sei sobre este tema. Ostra, Non teño unha conclusión. Como che dixen por WhatsApp, pois estas son algunhas cousas que vou descubrindo para un artigo que estou preparando. Lamentablemente non para que cheira papá. É un artigo para unha revista académica. Non sei como será o resultado final, pero como é unha obra así a medio cocer, pois non ten conclusión. Así que, bueno, opinade o que queirades. A min chamoume a atención moito de todo este tema o feito, bueno, algo que non mencionaches nunca porque é obvio, pero creo que é importante chamar a atención sobre este feito, que é que estamos falando dunha migración a media hora de distancia. Quero dicir, estás falando de un centro portugués de Vigo e Vigo está a 30 minutos de Portugal. Non, era moi gracioso. Daquela non había alza, Silvia. Bueno, pero aínda ías nun día a Portugal. Aínda así, non, esta idea de vamos a levarvos de excursión a Portugal para que vexades a nosa cultura, non sei que, como, pero si está ao lado. Quer dicir, si non é porque houbera un río non te enteras que estás indo a outro sitio, non, é gracioso, non? Ademais tamén un momento que decías algo así como que facían a estructura e o tipo de cousas que facían no centro portugués era un pouco unha imitación do que se facía no mellor no centro galego de Bos Aires, non? Esa idea da diáspora, pero claro, a diáspora moi cercana, en este caso, non a diáspora que está do outro lado do Atlántico. Pero, bueno, é curioso como, a pesar de que a distancia física era pequena, a morriña pois era suficientemente grande como para montar todo este tipo de infraestructuras, igual que se estiveran moitísimo máis lonxe. Aínda que, como mencionei, este centro non se creou até 1927, pouco despois tamén apareceron centros portugueses no Porriño, en Tui, que está moi lonxe de Portugal, claro. Isto realmente é un momento tardísimo dentro do que é a época das grandes migracións de finais do século XIX, principios do XX, para que aparezan este tipo de institucións. Se o comparas con algúns dos centros galegos en América que comezaron a aparecer xa nos anos 50 ou 60 do século anterior. E creo que é precisamente por esa, primeiro, a cercanía cultural, case a falta de morriña, porque supoño que estas persoas tampouco se sentían moi afastados da súa casa ou directamente se sentían en casa, e tamén pola cercanía xeográfica. Sí. Sí, que é interesante porque dá conta incluso ao momento histórico, non? Dá conta de que en realidade hai algo que non lle sabemos poñer moi ben o nome, pero que supón un cambio, porque o que distí. Eu penso que todos comprendemos que hai en realidade históricamente hai dous tipos de migrante portugués, que por unha banda é o migrante de fronteira, que penso, por exemplo, en Valdeorras viámolo moitísimo, familias que viñan detrás dos montes e que non sentían que realmente tivesen emigrado, sino que simplemente marcharon dun sitio onde vivían peor a un sitio onde vivían mellor sen ningún tipo de formalidade. Pero como quen se mudaba de Valdeorras a Coruña, que a distancia é incluso máis longa, unha cousa así. Que é máis longa. Claro, pero non sentía un desarraigo. Non, penso que non sentía un desarraigo de ningún tipo porque a cultura é moi semellante. Moi semellante, a lingua era prácticamente asimilada, quer dicir, non... Mentres que seguramente a finais do século... Non o sei, non son ningún tipo de experto aquí, nin en migración, nin neste tema en concreto, pero seguramente cando falamos da creación deste tipo de institucións a principios do século XX, falan máis de unha vontade de establecer relacións exteriores por parte de Portugal que non tanto por unha comunidade migratoria que necesitase ese tipo de centros
para sentirse máis cómodos no lugar onde vivían. Non sei, non estou seguro porque tampouco entendemos a veces Portugal como unha cousa neutra e non é a mesma persoa que se muda de eso, de Viana do Castelo a Tui que a persona que vende o Algarve a Coruña. Claro. Sabes? Non é o mesmo tipo de migrante. Pero o feito de que apareza nese momento histórico cun condicionantes económico políticos particulares, que tamén o comentaba Philip, a idea de que en realidad estaban a piques de crear unha cosa que era máis parecida a un sindicato para traballadores que empregaba o Estado español para facer, o sea, non en concreto o Estado español, pero sí os empresarios en Galiza para facer forza de presión no conflicto laboral, non sei, parece que responde máis a ese tipo de lógicas que non ao típica dun centro cultural na diáspora, vai. Sí, como dixen, a investigación realmente está no seu inicio, como, bueno, supoño que se nota, porque falei de varias cousas distintas sen profundar moito, pero o certo é que os portugueses en Vigo traballaban sobre todo como albanés na construcción, porque a cidade estaba crecendo. Entón eu entendo que, segundo esta versión da historia que conta Manuel Carballido, que o presidente do centro portugués, eu entendo que no primeiro momento era como pensábase como unha especie de sociedade de resistencia ou sindicato dunha profesión concreta de albanés e de nacionalidade portuguesa, porque eu imagino que os portugueses adoitaban traballar en grupos nas mesmas empresas e traballar xuntos, así que habería bastantes vínculos de, digamos, fraternidade ou solidaridade ali. E logo, a versión do centro portugués que finalmente existe, que ten un elemento, que ten por un lado a cuestión de socorros mutuos e por outro lado as conferencias e outro tipo de eventos culturais ou recreativos que tamén teñen a súa función social, pois probablemente obrase máis a favor dos intereses das persoas que, como Manuel Carballido, que era un empresario, ou o cónsul de Portugal, Vasco Martins, que tamén era empresario, pois que tiña máis, que favorecía máis os seus intereses, que eles interpretaban como os intereses da colonia portuguesa en conxunto, aínda que eu creo que serían unha élite relativamente pequena dentro desa colonia nacional. Sí, pues está guai porque plantea os límites entre a idea de migración interior e migración exterior cando os países comparten unha fronteira cultural moi próxima tamén, non? Sí, a min chamoume moito a atención pola actualidade tamén desa idea, o que falabas da conflictividade social que se xerou cos traballadores portugueses, como a patronal intentou culpar, digamos, convertir no inimigo o traballador inmigrante, non? Para que o traballador que era daqui, o traballador galego, digamos, pois en lugar de enfrentarse directamente á patronal, se enfrentase a outro inimigo que era o outro traballador, que é algo que creo que é moi, desgraciadamente, pois sigue sendo moi actual, esa idea de o inimigo non é o empresario que che impón unhas condicións que non son as adecuadas, senón o traballador migrante que as acepta, non? E que tristemente pois sigue existindo. Sí, a verdade é que no caso do conflito laboral en Santiago no ano 98 foi unha estrategia por parte do patronal que tivo moito éxito, porque segundo as fontes da época, que eu no meu caso lín no libro de Dionisio Pereira que mencionei, pois a maioría das sociedades de resistencia que existían nese momento en Santiago desapareceron. Tardaron moitos anos en recuperarse, digamos, dese golpe. Pero está guai porque tamén como que contextualiza
con outros criterios moitas veces cando falaba cal é a visión dos portugueses por parte dos galegos, cales son os tópicos, claro, moitas veces son como ese tipo de discursos aparecen un pouco ahistóricos, non? Como se fosen prexuizos que tes como no baleiro, sabes? Como unha especie de identidades nacionais abstractas, cando en realidade moitas veces están matizados por eventos deste estilo. Houbo este problema en Santiago neste ano e de alguma maneira se quedou no subconsciente, ou houbo non sei que, sabes? Hai aquí, por exemplo, unha cita do traballador José Pasín Romero, que era compostelán, despois destes conflitos do 98, escribiu que somente ficaron en pé os gremios de canteiros e carpinteiros. Da primeira, moitos fóronse para as súas casas para non ter que traballar cos esquirois portugueses, de xeito que poucos canteiros quedaron organizados. Dos carpinteiros, sociedade que afilaba todos os obreiros da madeira, quedaron nada máis 14 asociados, sendo tan só 2 ebanistas. José Fariña, que era socialista, e máis eu. Entón, enténdese que ali habería bastantes rencores cara a estes traballadores portugueses, explica bastante claramente a necesidade en 1901 desde o congreso que mencionei en Tui entre sindicatos dos dous países para, claro, intentar restaurar os lazos de solidaridade que, dende a súa perspectiva, tiña que haber entre a clase obreira nos dous países e non esta conflictividade xerada artificialmente dende arriba. Pero, un segundo, de onde sae este Philip vindo dunha realidade alternativa? Abondan as mentiras cochinas. Esta é unha sección de erratas gravada no futuro. Primeiro, o cónsul de Portugal en Vigo non era Vasco Martins, senón que Vasco Martins era o cónsul de Portugal en Ourense. E por outro lado, os primeiros centros galegos en América non apareceron na década de 1850 ou 60, senón a finais da década dos 70. Mira ese Philip, que estúpido é. Agora sí, xa podemos acabar. Non van vir máis Philips do futuro? Sí? Pois moi ben. Quedou unha sección, penso que onde hai moitas cousas para fiar no futuro, a verdade. Con esta historia sobre os portugueses en Galiza xa rematamos, empeza a soar o tigre de The Homens, e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo descansados con novas ideas sobre música, historia ou ciencia agrícola, para que digades que isto non é ben variado. Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo hoxe, a Philip, a Silvia. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast, en YouTube, ou en xeral seguir o que facemos desde A Que Cheira Papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e até a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Faino pedazos e bañate no que quede decir. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarche, pero estou pensando que vai ser mellor. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarche, pero estou pensando que vai ser mellor.